O mar é a alma dun porto, e a súa vida máis trascendente sucede sempre sobre o mar. Empezamos a nosa aventura no porto de Cesantes, que pertence á confraría de Redondela, coñecendo o seu mar. Imos embarcar co patrón maior para navegar un anaco da ría de Vigo que baña este porto. E así principiamos a nosa confraternidade cos homes e mulleres do mar de Cesantes. Na ría de Vigo, fronte á illa de San Simón, emerxe o porto de Cesantes, pertencente á confraría de Redondela, onde entre mariñeiros e mariscadores traballan 281 homes e mulleres, no marisqueo, as artes menores e o cerco, collendo o famoso choco de Redondela, a ameixa, o berberecho, o carallote e a cornicha como especies máis capturadas. A tradicional arte do xeito traballa Rubén Lago, co que imos a ir ao mar. Tamén veremos como Lupe Bouzón fai o control do marisqueo, a pé de praia. A música non falta neste porto, e hoxe pona caramuxo vermello. A mariscadora Alicia Álvarez vai nos cociñar os carallotes. Se algún motor non quere arrancar, virá Carlos Pazó para amañalo. A memoria do porto garda no seu corazón suso o vello. E no medio da ría falamos con Clemente Bastos, que xa non sae a pescar porque ten que atender a responsabilidade de patrón maior. As circunstancias me obligan a ter que funcionar nesa cofradía porque somos moitos socios e a xente ten moitos problemas e alguén ten que resolver os problemas. Esa función me toca a min. E facer os dous traballos é complicado. É imposible. Se estás nunha cousa, podes estar noutra. Pero sales algo, vale, todos mareiros. Bueno, xa non digo a traballar. A dar un paseo. A dar un paseo. Sí, en sala moitas veces se acompaño os guardias de vigilancia. Moitas veces salo con eles tamén. Bueno, supoño que por obriga, pero tamén por quitarse aquela cousa. Exactamente, que parece que non. Cando che gusta un traballo que de repente, pois, por a circunstancia que sea, che o quitan, pois, se non me gustara, pois, me daría igual. Pero a min o mar, estou enamorado del. Porque para ser mariñeiro, teche que gustar, senón, olvídate. Sí, sí. Pero bueno, non estás directamente no mar, pero estás traballando o mar. Ai, por y por supuesto. Pollo que sí. Tengo aquel tamén de orgullo de ser un patrón maior, ¿no? Por supuesto que sí. É unha labor que moitas veces non está moi ben reconocida, pero bueno, pouco a pouco a xente se vai dando desconto, sobre todo os mariñeiros, da labor que facemos, non é todos os patróns maiores e patróns maiores das cofradías de Galicia. Non, non, a mí personalmente me parece un traballo importantísimo. O problema de ser patrón maior é que non se pode contentar a todo o mundo. Esta é a cuestión. Sempre hai algún que non che gusta como van as cousas, non? Bueno, eu penso que iso pasa en todos os oficios, en todos os traballos. Ter contento, o importante é ter contento a maioría. Sí. Porque tendo a maioría che dá unha satisfacción especial. Eu sempre lle dixen aos meus compañeiros, as compañeiras, que mentras eu mire para atrás e eles veñan detrás miña, non hai problema ningún. Ora, se miro para atrás e non ve nadie, o primeiro que se marcha son eu. Claro. Eso é así. Pero queres volver ao mar? Queres que chegue o momento cando sexa necesario retirarte? Quero terminar os meus proxectos. Sí. Porque eu entrei aquí coa ilusión esa. Ajá. De querer facer as ideas que eu teño máis os meus compañeiros. Penso que se todo me vai como hasta ahora, creo que volver ao mar me vai ser difícil. Sí. Sí, porque xa me quedan poucos anos tamén. Ah, claro. Entonces creo que vai ser. Me daría, o sea, se vexe un poquillo resignado. Bueno, que queres? Que queres, claro. Pero bueno, despois de que te retires, xa non vais para o traballar. Non tens que ir ao mar a traballar, logo a disfrutar bueno, do mar a tua maneira. Un mar bonito era aquí, igual. Claro. Que pasa que non de forma profesional. Claro. Pero bueno, a mí pescar me encanta. O sea que se non pesco mañá, me farei deportivo. Deportivo. Todo é o mar. Non furtivo, que é moi distinto. No. Todo é o mar. O mar, sí. Esta... Vamos a ver, esta é vida. Claro, que todo que sea os puebliños que están ao lado do mar, toda é vida. Uh-huh. Eu como digo moitas veces, os políticos nosos daqui, falo xa dos locales, ao alcalde. Sí. Mirar, oye, esta é a empresa máis importante de Redondela. Claro que sí. 325 familias que traballan directamente aquí. A ver onde hai en Redondela unha empresa que genere eses postos de traballo e que o 100% do diñeiro se invirta no pueblo, que non, non somos empresarios. Claro, o diñeiro non se vai a outro sitio. O diñeiro queda aquí. Bueno, pois moitísimas grazas, Clemente. A vos. Que salgan para diante eses proxectos. Sí, non vai haber problema ningún. Sí, claro que sí.
Entre os moitos tesouros do mar dos galegos destaca o tesouro da ameixa. Del viven moitas familias, pero non só de mariscadoras. Hai moitos traballadores alrededor da ameixa, por exemplo, os das confrarías, que se dedican ao control dos pesos, os tamaños e os cupos. Nos imos levar estas ameixas ao control. Aí veñen as mariscadoras que pasan polo meu compañero que está no peneiro, peneiro e mercancía, veñen por aquí e lle colle a mercancía e lle peso a xapónica, se teñen xapónica, a meixa fina, o berberecho e o longueiro. Eu lle peso e saco, bueno, a meixa fina teño que escoller a man, a meixa longueiro. Se ten pequeno, se ten roto, teño que quitarlle a meixa fina, se é pequena, se baixa menos da talla, teño que quitarlle. Lle peso, despois lle fago, paso lle todo o ordenador, paso lle os datos e a mercancía tal, e dolle o... Pero logo toda a meixa esa vai en común. Pero ti tes o control do que en común, de cada unha. Porque cada saco leva a súa etiqueta. Ah, e cada persoa. Aquí leva a etiqueta, aquí leva a especie que é. Sí. Os kilos que son. E de quen son? De quen é? Ah. Que é o código o, pensei que o, se xuntaba. No, o número de perme. Ah. Entonces despois isto subímolo arriba e cando chegamos a lonxa a Vigo, pois descargámolo, e poñémolo encima dos palés cada saco. Claro. Entonces despois cando é na puxa da subasta, o comprador para e entonces él vai elixindo cada saco. Claro. E se elixe un saco, baixo a pono abaixo. E nos collemos etiqueta, apuntamos nun sobre, quen parou a subasta e o precio. E como é o traballo? Che gusta? O traballo sí, que... a mí gusta. Sí. Sí. Sí, estar en contacto coa xente, estar na praia. O mellor é cando a xente me di que lle gusta algo, non é que o diga, sino a expresión. Sí, a mí gusta. E a ti se che ve que che sí, que che gusta. Sí, que me gusta. O costado estás na naturaleza, estás con contacto con mar, con a praia, coa xente. Porque ti o mar tamén sabes, sí. Non é só estar aquí. No, xa de vixilancia, cando teño que ir aos trasmallos, ou furtivo, que aí miramos que hai un ratiño, como lle chama por nós, que son os furtivos, e saímos. Sí. Ti nunca fuche o marisqueiro? Sí, sí. Fuche o marisqueiro? Sí, antes de... Desde pequeniña. Ah. Acordame que iba aos 7 anos como o pai, e máis como miñas tías, sí, e miñas primas. E deixaba de ir ao colexio pola mañán e pola tarde iba ao colexio, pero pola mañán viña a mariscar. Pois creo que te gustaba máis o marisqueo que aquí. Me gustan as dúas cousas. Sí. Sí. No, pero dixete moi alegre. Eu sí, sí, porque que... me acordo, porque que iba como pai, claro, colexio, xa falleceu, claro. E como os tíos, e claro, miñas primas. Era e con máis meu irmán. Claro, era un tempo atrás, era unha época, claro, de felicidade. Sí, ou non? Que teñamos todos aquí, agora non están, pois, pues, claro. Pois nos gusta moito falar contigo. Parte de ti mesma, non? Sí. Que nos gusta falar. Pero nos gusta porque nós queremos sempre reivindicar o papel da muller, que a muller é moi importante no mar. Pero non só, e a xente cando diz, a muller traballa no mar, pensa en mariscadoras, pensa en enredeiras, sí, pero hai mulleres facendo de todo. De todo. Te vemos aquí. De todo, aquí, de todo. Facendo este traballo aquí. De todo. ¿Eh? Sí. É que